Percorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaxinación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaxinación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaxinación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaxinación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a catro intrépidos cosmonautas para buscar a imaxinación pola galaxia. Sí, buscarémola, buscarémola. Recoiro co po de estrelas, que aburrido estou, oh. Eu tamén, xa non sei que máis facer. Hola. Que estades facendo? Nada, estamos moi desganados. Non sabemos que facer. É a primeira vez que te vexo tan aburrido. Ti sempre argallas algo pra divertirte. É que como hoxe non temos ningún libro. Iso está resolto. Traemos un libro que atopamos no paseo. Ai, que ben, quero metelo eu na computadora. Quero metelo eu. O libro é de adiviñas. Antes de metelo na computadora, podemos xogar a elas. Meterá na computadora o que acerta a seguinte adiviña. Devagar paseo na noite alumando polos camiños. Estreliña pras formigas, pra ti un luceiriño. Sabe lo que é? Unha vaca. Fas pan pra que dixo unha vaca. Non lo sei, é o primeiro que me veu á cabeza. Pero tes que pensalo, Fiuncho. Escoitade. Di vagar, paseo na noite. Unha farola. As farolas pasean. Ai, non. Menos mal que non acertou. Devagar paseo na noite alumando polos camiños. Unha estrela fugaz. Ten sentido, pero non se parece. Non vas tan mal, Fiuncho. Ai, por favor, podedes repetila enteira outra vez? Veña, pero é a última. Poñede atención. Devagar paseo na noite alumando polos camiños. Estreliña pras formigas, pra ti un luceiriño. Ai, non sei, oh. A derradeira pista. É un animal. Eh? O vagalume. Ben, acertaches. Ben, acertei, acertei. Recoiro co po de estrelas, eu tamén a sabía. Seguro que fixeches trampas, pencas. Que mal lle senta perder a este rapaz. Sí. Veña, mete ti o libro. A min tanto me ten. Se queres podémolo meter os dous á vez. Mm? Que boa es, pencas. Metede os dous á vez. Ah. Título: Adiviñas para xogar. Textos: Sabela Álvarez Núñez. Debuxos: Noemí López. Editorial: Irindo. É un libro de adiviñas. Queredes que xoguemos a adiviñalas? Ben. Moi ben. A ver. Son unha marioneta pequecha que co meu laciño e un brinco no ar invento un circo. Recoiro co po de estrelas. A mariquiña. Estades equivocados. É unha araña. Sí. Son unha señorita que pasea polo campo e na auga durmo e canto. A lúa. Que vai ser a lúa? É a ra. Moi ben. Vivo nunha casa moi pouco amoblada. Percorro o mundo todo e deixo un río de prata. Ah, seina eu, seina eu, o caracol. Ben. Ben, ben. Eu son Parda, leoparda, tigre, atigrada, xaguar, xaguara. Non teño enagua, de lince a mirada, durmiñona de alfombra, ron, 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 eu son... <laughs> A cebra. Non, debe ser a gata. Cis, zas, cis, zas, polo camiño zic zac. Cis, zas, cis, zac, non me vaias pisar. Cis, zas, cis, zas, xoga a adivinar. A serpe! Non, deben ser as tesoiras. Fiuncho, eu esta non a sei. Eu tampouco. Oh, o verme! Ai, si, que fácil era. Oh. Camiño moi amodiño, duro máis ca 20 gatas. E por gustar, gústame o ar, a terra, pero sobre todo a auga. Un paxaro, pío, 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 pío. Duro máis que 20 gatas. Ah, a tartaruga. A ver, esta é a última e é a máis difícil de todas. A ver quen de vos a acerta. A miña casa é igual que a un dedal. Nela durmo mentras canto, sen deixar dormir o campo. É moi fácil. Si, un paxaro. Non, oh, é un grilo. Ai, si. Moi ben, Fiuncho, moi ben. É lo campeón. Espacial trae alegría.